esta proposición non de lei que xa temos debatido aquí en múltiples ocasións e que é un debate que se repite sobre todo cando chegan as campañas electorais e ao que ningún partido se atreve a decir que está en contra, todos están a favor. Ata o Partido Popular no ano 2012 dixo que desta vez íbamos en serio e que se crearía un servicio de cercanías para ter trens de proximidade no noso país. A pregunta que hai que facer é que fixo o Partido Popular nesta legislatura ao respecto cun goberno amigo en Madrid. Habría que preguntar a ver que se fixo, si se avanzou algo, si se fixo algún movimento. Nos creemos que evidentemente non. E haberá que preguntarse por que neste país, tendo, por exemplo, unha infraestructura entre Ferrol e Coruña que aglutina casi 500.000 habitantes, cando recolle poboacións como Ferrol, Fene, Pontedeume, Cabanas, Miño, Betanzos, Bergondo, Cambre, a Universidade da Coruña, Culleredo, etc., como unha infraestructura que sería relativamente barato acometer a súa mellora para que fixese a función de servicio de cercanías, por que nunca se fixo? E é evidente que non é por unha cuestión técnica nin por unha cuestión de falta de viabilidade. É unha decisión política determinada por intereses económicos de determinados sectores, os que defenderon o Partido Popular e na defensa tamén de un modelo de construcción de infraestructuras no que detrás sempre houbo moito negocio. É evidente que para as grandes constructoras o negocio do AVE, o negocio das grandes infraestructuras é moito maior que o negocio de habilitar pequenas reformas durante os últimos 30 anos dunha vía para que servise de servicio de cercanías. É para nós a única explicación posible a que, por exemplo, nesta zona Ferrol, Coruña ou Pontevedra, Vigo, non existe este servicio de cercanías. E ademais, que está demostrado que é un tipo de servicio que favorece as maiorías sociais frente a outro tipo de transportes que son para minorías e que eso tamén, unha vez máis, ao Partido Popular pouco lle importa. Pouco lle importa porque defende outros modelos. Tamén, cando falamos de cambio climático, de sostenibilidade, tamén aquí ven a señora conselleira de Benestar, a recolocada Beatriz Mato, a falar de un plan contra o cambio climático. Ora, eso sí, as infraestructuras baseadas no transporte en automóvil e desplazamentos individuais. O tren sin desenvolver. Que fixo o Partido Popular para vertebrar o país? Como están conectadas as principales vilas e cidades deste país gracias ás políticas de infraestructuras que se desenvolveron nos últimos 30 anos? E ademais é a demostración de que sempre o argumento que utiliza o Partido Popular para desmantelar estacións de tren, para reducir frecuencias, para reducir servicios de ferrocarril para a maioría social, son falsos. E é precisamente empezar con un círculo vicioso, que canto máis se reducen, menos usuarios. Ahora ben, o contrario é certo. Cando a xente se lle dan frecuencias, se lle dan servicios de calidade e se lle dan tempos competitivos, o tren sempre é un éxito. E se non, que expliquen por qué, cando hai 5 viaxes Ferrol-Coruña, hai 16 viaxes en autobús Ferrol-Coruña. Que pasa? Como é posible que se justifique que non hai demanda cando en líneas de autobús hai 16 viaxes? Por tanto, é unha decisión política que responde a un modelo de infraestructuras guiado pola negocio das grandes empresas, como estamos vendo tamén nos diferentes noticias de donacións
de determinadas empresas aos gobernos que os favoreceron investindo millóns e millóns de euros en obras que non tían tanta utilidade social como podería ter o servicio de proximidade neste país. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Polo grupo...